De xustiza do Estado está empeñada en que voltemos aos tempos da escuridade, que vivamos na cova dos monstros. Todo o que propón últimamente fundamenta controversias cando non unha forte oposición e conflito social tal como aconteceu co reparo en materia de xustiza, coa reforma do lei do aborto ou co desmantelamento do sistema judicial galego. En efecto, pasado día 15 de marzo de 2014 entrou en vigor a Lei Orgánica 1/2014 que modifica a Lei Orgánica do Poder Judicial relativa á Xustiza Universal. O Ministro de Injustiza someteu dita Lei Orgánica a un proceso de aceleración indigno dunha democracia, xa que se furtou a posibilidade real de facer un traballo de debate e consulta sustituindo por un mero trámite de urxencia. O novo, a modificación proposta limita a persecución a que os procesados sexan españóis ou estranxeiros residentes habituais en España ou estranxeiros que estén en España con extradición denegada polas autoridades españolas no novo apartado 4 do artigo 23. E ademais, a disposición transitoria única sinala que as causas abertas no momento de entrada en vigor da lei quedarán sobreseídas. Estamos ante unha modificación que de facto que fai encargarse a Xustiza Universal, eliminar, cargar a salvagarda dos dereitos humanos e converter o Estado español no campo da festa de criminais de guerra, xenocidas e demais autores de crimes de lesa humanidade. A impunidade como novo paradigma de facer xustiza é o legado de Gaia Mon para as vindeiras xeracións. Habería que preguntarse que argumentos morais e xurídicos influíron no proceder do ministro de Injustiza. A que potencias era preciso contentar para converternos nun protectorado de criminais. Lembremos que 15 causas abertas por xenocidio e crimes de deshumanidade están en serio peligro de seren arquivadas e, polo tanto, seus criminais exonerados se non prospera un comportamento análogo do xuiz Pedraz ou ben se non prospera un recurso de inconstitucionalidade. Aspecto este remarcado por outros xuices como Pablo Ruz, que formula unha disyuntiva entre recurso de inconstitucionalidade ou arquivo das 5 causas que leva. E é máis que posible que a reforma do Partido Popular vai en contra do artigo 24.1 da Constitución Española que garante o dereito de todas as persoas a obter tutela efectiva de xuíces e tribunais no exercicio dos seus dereitos e intereses legítimos. A Xustiza Universal naceu para evitar a impunidade e para dar conta da necesidade de garantir o dereito de tutela judicial efectiva. Como dixo un profesional da xustiza, a mellor forma de prever o delito é a persuasión de non topar lugar sobre a terra en que o crime quede impune. Ben, o xuiz Pedra decidiu inaplicar a reforma porque vai en contra de normas que ratificamos como Estado como a 4ª Convención de Xenebra, sobre todo os artigos 146 e 147 sobre protección de persoas civis en tempo de guerra. Sexa nacionalidade dos autores dos crimes, estamos na obriga de perseguir o delito, de xulgar, porque iso era José Cous, un civil que facía un traballo informativo asasinado por militares estadounidenses. Gracias, señor Ron. A pregunta está...